paso en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscaremos. Hola. Sabedes onde está o comandante? Necesito preguntarlle as coordenadas da próxima viaxe. A verdade, hai tempo que non o vexo. Mira no posto de mando, o mellor tenas aí. Non son as coordenadas, é unha carta. Pero ti non sabes que as cartas dos demais non se leen. Recoiro co pó de estrelas. É que é unha carta para nós. E que pon na carta? Queridos amigos, creo que necesito cambiar de aires. Últimamente decátome que somente cometo erros, feito que non axuda a nosa misión. Vos que sodes máis novos poderedes continualas en min. Eu nunca vos esquecerei. Non o podo creer. Como non mo comentou antes? Ai, pobriño, e onde estará? Recoiro co pó de estrelas. Merliño, podes atopalo ti co corno? Intento agora mesmo. Merliño, encóntralo. Onde está? Se seguides preguntando, non hai maneira de concentrarse. Oh! Xa o teño. Está no fogar dos xubilados. Imos alá. Que facedes aquí, Viñémoste a buscar. E ti e o comandante precisamos ter na nave. Pero aquí estou ca xente da miña idade. Mirade que festa rachada. Xa vexo que o pasas moi ben. Pero temos unha misión. E ademais botamos de moito de menos. Ben, agora xa sabedes onde estou e podedes vir visitarme cando queirades. O que queremos é que esteas connosco na nave. Ben, vos sabedes a imaginación que hai aquí dentro. É verdade, é unha festa moi bonita. Pero temos que conseguir máis libros. Antes estiveron aquí uns cativos lendo nos contos os maiores. E a min como me gustou tanto este, un pequeno regaloumo. Ben. Título: Quen me quere adoptar. Autora: Fina Casal de Rei. Ilustracións: María Fe Quesada. Editorial: Xerais. Algunhas noites, cando non era quen de dormir, Manuel miraba pola fiestra e parecíalle que a lúa estaba triste. Entón pensaba si sería porque as nubes xogaban a agochar as estrelas. Manuel era mestre, pero xa non ia á escola porque estaba xubilado e vivía na única compaña do seu gato Sol e de centos e centos de libros. Polas tardes, gustáballe merendar zume de laranxa, xamón, un vaso de leite e un libro. Aínda que, claro, o libro non o merendaba, pero casi. Como vivía só, Manuel tiña moito tempo libre e non sabía que facer con el, e iso amoláballe moito. Ata que un día tivo unha gran idea. Sacou un billete pequeno da súa carteira e díxose a si mesmo: vou inventar a felicidade. E foi á tenda e mercou unha cartulina branca e un bote de pintura vermello. E preparou un cartel que dicía: quen me quere adoptar? Búscase familia con nenos. E colgouno na porta da súa casa. Pasaron un par de días, pero ninguén, agás o seu gato Sol, se interesou polo cartel.
Así que Manuel engadiulle unha frase máis, que dicía sei latín e matemáticas, e volveu a poñer o cartel na porta da súa casa. Pasaron outros 2 días e ninguén se interesou de novo polo cartel, así que Manuel engadiu unha nova frase que dicía non busco diñeiro, e volveu a colgar o cartel na porta da casa. Ao pouco tempo, unha muller co pelo pincho chamou á casa de Manuel. Viña con un neno que saudou a Manuel cos dentes apretados como se fora un can. A muller preguntoulle: quere vostede vir vivir con nós? Pero non pode levarlle a contrario ao neno en nada. E para saudar a Manuel, o neno deulle unha patada no xeonllo. Iso a Manuel non lle gustou nada e díxolle á muller que mellor non. E volveu para a casa. Ao pouco tempo, unha muller de voz doce chamou á casa de Manuel. Viña acompañado de 2 nenas de gracioso pelo crecho e un neno co sorriso ledo. A Manuel pareciulle moi boa xente e cando lle preguntaron se quería ir vivir con eles, díxolle que sí. Colleu a súa maleta e o seu gato Sol e marchou para aquela casa. Cando chegou, fixeronlle unha festa enorme e todas as tardes merendaban xuntos zume de laranxa, xamón, un vaso de leite e un libro. Claro que o libro non o comían, pero case. E polas noites, cando Manuel non era quen de dormir, miraba pola fiestra e parecíalle que a lúa estaba leda, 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 aínda que as nubes xogasen a agochar as estrelas. Ai, como me alegro de que esteas con nos outra vez. Quérote moito. Eu tamén estou moi contento de estar aquí. Pero volverei cando fagan outra festa. Para a próxima festa, avisa. Un, dos, tres, divertirse, aprender cosas, saber, pasarlo ben. Cos contos todo pode suceder. Ler contos está moi ben. Teñen debuxos, teñen letras, e son máis doces cas piruletas. Teñen soños, teñen fantasía, e son historias con moita simpatía. Divertirse, aprender cosas, saber.